Despois dos problemas que se atoparon nos terreos do novo edificio xudicial da Parda, os traballos na actualidade marchan ben. e Esta infraestructura estará lista pro segundo semestre do 2018. Mm, ao longo do ano 2018 debería estar rematado o edificio. Si sí que é certo que a previsión inicial era máis ben de cara a mediados de ano pero eses problemillas que tivemos que, bueno, moitas veces nas obras todo o mundo que fixo algunha obra sabe que a veces se atopan cousas que non, que non estaban previstas, pero sí que despois de buscar as solucións técnicas axeitadas pois pensamos que ao longo do 2018 debería estar finalizado o edificio. Este novo edificio judicial contará cun investimento de máis de 17 millóns de euros nun espazo de máis de 21.000 metros cadrados Os beneficios para a cidadanía da provincia de Pontevedra serán múltiples e diversos. Entón, realmente, este edificio judicial ten capacidade para 28 xulgados, pero só van estar utilizados desde o primeiro momento, desde que se ponha en marcha o edificio, 14. É dicir, que van quedar como 14 libres para futuros crecementos. Vai permitir eh, levar os xulgados eh, 4 do social, eh, 2 do mercantil, 3 do contencioso administrativo e eh, 5 eh, de primeira instancia. É es dicir, eso suman os 14 que se trasladarán aí unha vez este finalizado o edificio. Un edificio que estará conformado por dúas plantas no soto e seis plantas sobre rasante entón realmente nos sótanos o que se o que está localizado son as prazas de aparcamento e os arquivos, un, grandes superficies para arquivos. Na planta baixa e na primeira planta están, digamos, os elementos do edificio máis de acceso público, que pod, como poden ser as salas de vistas, os despachos de abogados, de procuradores, locais sindicais e xa de a partir da segunda ata a quinta planta están o que son xa propiamente os xulgados, Sete xulgados por planta. 4 plantas, 28 xulgados en total. O novo edificio xudicial estará comunicado a través dunha pasarela cuberta co actual edificio xudicial, formando así un único complexo. Ben, esa é unha das características principais do dos requerimentos deste proxecto, que tiña que estar conectado para que precisamente fose moi accesible e non houvese que que cruzar a rúa que que divide os dous edificios, entón vai ter unha pasarela que por debaixo da cal circulanarán os os coches e vamos, a calle, entón vai estar unido cunha pasarela coa planta primeira de forma que van ser accesibles tanto estando nun edificio poderase pasar ao outro ou viceversa, claro. Estes traballos, xunto coa Cidade da Xustiza de Vigo e o novo edificio xudicial de Tui, darán un novo pulo pro sistema xudicial da provincia de Pontevedra.